unha cousa ecológica é moi bo pa todo. Entonces non costa traballo. Eu teño aquí o composteiro xusto debaixo da miña casa, non me supón ningunha pérdida de tempo ni ningún trastorno. Anima xente que mina moi limpio, moi higiénico e recolle as cousas que as podes aproveitar para a huerta. As leitugas pódelas alimentar co compost que ti fas dos teus propios restos e non o tiras a bolsa ou a contenedor verde, que é unha pena. Temos que cuidar a atmosfera, porque se non a cuidamos nos, que non a vai a cuidar.